Máis convidados que temos aquí no noso stand en Radio Líder en Galicia, na Feira da Semana Verde de Silleda. Falamos de diferentes recunchos, falamos de empresas, falamos de entidades. Estivemos na presentación oficial onde estivo presente o presidente da Xunta de Galicia, entre outras moitísimas autoridades. E agora, que tamén o están vendo, por certo, que estes contidos os mostramos despois nas nosas redes sociais, temos a un dos técnicos de turismo que veñen a falar das bondades de este caso de Quiroga, Alejandro Álvarez. Alejandro, moi bons días. Moi bons días. Como está transcurrindo estes primeiros minutos, horas da Semana Verde? A nós ainda acabamos de aterrizar, estamos cos compañeros de Folgoso do Caurel. Non só vimos a representar o noso concello, tamén vimos a representar o noso xeoparque, que é o Xeoparque Mundial da Unesco das Montañas do Caurel, co cual nós sempre vimos que Silleda é unha grande oportunidade para darnos a coñecer a nós, as nosas feiras e os nosos produtos. Bueno, tamén estivo moi presente Quiroga, as Montañas do Caurel, en Fitur e demais. Vémonos de feira en feira, algúns, porque hai un destino que descubrir. Que ofrece Quiroga? Que podemos ver en Quiroga dentro de Silleda? Bueno, pois, nós o que sempre traemos e apostamos, obviamente, é polo noso aceite, que ten unha reputación, podríase dicir que é un dos millores aceites da Península Ibérica. Atrévome a dicilo. Digo, así titulamos, o mellor aceite da Península Ibérica. Exacto. Sempre nós o poñemos en relevancia coa nosa mostra do aceite, que a solemos celebrar polo mes de maio. A veces cae un pouco antes, a veces cae un pouco tarde, pero sempre por esas fechas. Despois tamén traemos mostras do noso famoso viño Mencía, sí, que celebramos sempre polo sábado e domingo de Pascua, coa nosa feira do viño. E tamén traemos un pouco de mel e un pouco de artesanía local tamén. Hai nada, hai nada. E o di con moita admiración. Claro, o falaba con diferentes convidados, que esta é unha feira que algún que se desconecta, que fai tempo que non ven, que pode asociar, unha feira multisectorial, pero que é unha feira que algún asocia ao tractor, o mundo do agro, o mundo da maquinaria agrícola, que sigue sendo a súa esencia, pero que ao final non teríamos aceites en o agro, non teríamos moito produto do que estamos a falar. Sí, exacto, que vai un pouco da mão. Vai todo da mão. Pero unha feira que foi medrando ata ter prácticamente 800 expositores, 26 nacionalidades. Que se din pouco, é unha feira bastante grande para o que ven sendo a comunidade galega, é dicir, é bastante a ter en conta, para darse a coñecer. En que pabillón estades? Tamén no 2? Sí, nós estamos en este, sí. Vale. Sorpresas ata o domingo? Haberá algo específico, concreto dentro da programación do... Vamos traemos cata de produtos de castaña, cata, ¿no? Vale. E tamén traemos catas para probar o noso mel. Creo que tamén van a vir facer cata de aceite para facer así como unha pequena mostra. Porque estamos en Galicia. Sí. Falar de que hai mel, sí, pero catala... hai que comer, en Galicia hai que comer. Bueno, é imprescindible estar na Semana Verde de Silleda. Eu penso que totalmente. Se desaparecera do rastro esta feira, botaríamoslo en falta moito, e aparte, moita relación que hai, incluso a nivel profesional. Eu creo que sí, eu creo que Silleda é necesaria para darse a coñecer entre os diferentes turoperadores, como está o panorama turístico actual, é dicir, vernos as caras, que tamén está ben. Botades unha ollada ao resto de concellos a ver que... Exacto, sí, sempre. Pero sempre. Con envexa ou con...? No, hai que entenderse entre todos, porque eu creo que todos vamos hacia o mismo camiño, que ofrecer Galicia aos visitantes. Ben. Obviamente cada concello tira para o seu. Sí. Todo quero que a xente veña para Quiroga, que coñeza Quiroga, que conozca as nosas montañas, os nosos ríos. Ben. Agora, unha época boa pode ser o verán, que estamos a piques de sair da rutina. Sí. Verán, boa opción. Como calquera outra, vamos, non é algo estacional. Sí, ademais nós somos un xeoparque que é un xeoparque de auga. Nós temos moitísimas zonas de baño, por medio de Quiroga corre un dos grandes ríos de Galicia, que é o río Sil, e bueno, xa leva a súa fama. Pois nada, técnico de turismo, por algo é técnico de turismo. Aquí titular nas entrevistas o amigo Alejandro Álvarez. Moitísimas grazas por vir e que nada, os ointes que se pasen por aí e que o que lle coincida no momento, unha cata que lle coincida. Estades totalmente invitados a pasaros polo stand. Nós estamos hasta o domingo, así que ali vos esperamos. Pois nada, Quiroga, tamén protagonista aquí na Semana Verde de Silleda. Faga unha visita, que sempre paga a pena.